En todas as nacións sin Estado dentro do Estado español agora mesmo estamos usando LGBT, basicamente porque a orde que se está usando no resto do mundo. LGTB, ata onde eu sei, só se usa no Estado español e ten un motivo histórico que na FELCT, que é o organismo institucional LGBT máis grande, con máis impacto tanto nos medios como a nivel administrativo, usan LGTB porque era a FELCT, só usaban LGT hasta o ano 2007, que foi o ano no que de iure deixaron entrar como parte as persoas bisexuais no colectivo, que ten en conta que o matrimonio homosexual se aprobou en 2005, ou seja, en 2007 tardísimo para meter as persoas bisexuais como parte integral do colectivo. Entón, consideramos que o feito de que se use LGTB en vez de BT é un rollo que deixa ver unha bifobia histórica e, por tanto, intentamos reivindicar pues, a orde que se usa no resto do mundo. Vale. Sí, no, adiante, sí. Pensé que rematarás. No, adiante, sigue, continúa. No, co tema, por exemplo, o tema de outras siglas posibles, xa entramos en debate de que formar parte do colectivo LGBT e que non formar parte do colectivo LGBT. Si, por exemplo, co tema das persoas intersexuais, realmente polo que últimamente non se está introducindo a sigla é por un tema super práctico que nos, por unha parte que casi non hai militancia intersex dentro dos colectivos LGBT, polo menos dentro do contexto estatal, igual en contextos anglófonos sí, pero aquí non, nin se fai activismo nese sentido. Entón, ao final, poñer aí no nome e non facer nada ninguna persona intersex é apropiativo e hasta irrespetuoso. E incluso desde certos grupos intersex pediuse que non se inclúa. Pero indo máis a base, obviamente a opresión das persoas intersex débese pola división sexual da raza humana, que ao final tamén é a base na que se orixina a opresión das mulleres e a base na que se orixina a opresión LGBT. Entón, habería que poñer un pouco, depende un pouco dos colectivos e dos intereses das loitas, definir, pois, cal é o grupo desde o que traballas, cal é o grupo desde o que faz activismo. Por exemplo, metemos a máis en Avante porque sí que nos interesa visibilizar que hai persoas que sufren violencia pola súa orientación sexual e pola súa identidade de xénero, pero que non se sinten directamente identificadas cas catro letras clásicas. Entón, sí que nos parecía importante porque, por exemplo, moitas persoas non binarias cústalles identificarse como trans, porque, claro, poden ter unha historia vital moi diferente do clásico que se considera ser trans, ou igual non, pero, claro, ao final son unha serie de identidades que poden non sentirse identificadas con tal. Entón, sí que nos interesaba meter o máis en Avante. Agora mencionabas Avante, precisamente o que a mí me parecía tamén interesante, cando menos varias das persoas que estamos aquí moramos fora de Galiza xa hai tempo, que nos podas facer esa fotografía de máis alá de Avante ou con Avante incluído, por suposto, de como podemos explicar como é o activismo LGBT en Galiza a día de hoxe, como está organizado, cales son os seus principais problemas e, cales son os aspectos máis positivos que destacarías. Vale, dicir que facer unha fotografía sería faltar a realidade porque o movimento LGBT galego está sufrindo un cambio constante desde fai un par de décadas. É difícil decir exactamente como está agora e que eso implique como vai a estar dentro de uns meses. Decir que basicamente igual que en moitas outras partes do Estado houve un descenso de actividade despois da aprobación do matrimonio homosexual no 2005 e da aprobación da Lei de Cambio Registral de nome no 2007 e que despois, ao longo desta última década, houve unha especie de reestructuración do movimento e reactivación, no cal surxiron moitas organizacións novas, entre as cales se conta Avante, e, sobre todo, arredor de un par de loitas específicas. Por unha parte, unha lei LGBT galega, que foi a que se acabou materializando na Lei 2/2014, e na busca dunha lei de identidade de xénero galega, que foi tumbada polo PP en 2017. Entón, estas loitas realmente serían como a materialización das necesidades específicas que ten o colectivo LGBT en Galiza.
por unha parte, seguimos a sufrir desde discriminación a agresións LGTB-fóbicas, seguimos a precisar, pues, desde que se introduzan contidos relativos ao colectivo LGBT nas aulas, que haxa tratamento específico desde o sistema sanitario para as necesidades do colectivo LGBT, que se nos axude a topar traballo, porque seguimos a sufrir moita discriminación laboral e dificultades. Entón, claro, de aí xorden a loita por esta legislación, pero tamén loita na rúa para visibilizar, loita na rúa para reivindicar un cambio máis radical que o que podemos atopar na legislación, que de feito o que se busca máis en Avante. Entón, claro, é un pouco o que foi o que fomos vendo estes últimos 10 anos. Concretamente, agora mesmo, o movimento LGBT está intentando formar unha plataforma LGBT galega na cal nos estamos intentando xuntar todas as organizacións, o cal sería un fito bastante importante porque precisamente cando o PP tumbou a Lei de Identidade de Xénero en 2016-17, fixo coa excusa de que non había un consenso dentro do colectivo LGBT. Básicamente porque había bastante mal rollo entre as distintas organizacións trans. Realmente, nas que había mal rollo eran organizacións de pais de persoas trans, pero tampouco me vou meter moito na crítica deste modelo. Pero, claro, o PP usou esa excusa, que ao final era unha excusa completamente, para tumbar a lei. Entón, agora no que estamos traballando é mostrar unha posición completamente unitaria para traballar para a aprobación desta nova lei de identidade de xénero galega e tamén para darlle contidos á lei 2/2014, porque o problema que ten é que, ainda que foi unha lei moi ambiciosa no momento e que recollía grande parte das necesidades que tiñamos, que de feito traballou moita xente do BNG nela, como Carme Adán. De feito, eu xa estaba no grupo LGBT do BNG cando estábamos con isto. A lei, o texto inicial estaba moi ben, pero o PP, para aprobala, recortouna completamente, quitoulle moitas partes que eran necesarias e deixouna nunha declaración de intencións. Que pasa? Que esta declaración de intencións que se aprobou no 2014 non tuvo unha materialización real nestes últimos 6 anos. Na lei ben recollido que ten que haber contidos específicos LGBT que recollan as vivencias das familias LGBT pois nas carreiras de psicoloxía, de educación social, de magisterio, de 6 ou 7 carreiras, en dereito tamén. E creo que a día de hoxe só hai unha materia na que se recolla dentro dos contidos reglados esta realidade en educación social. Nas outras 6 ou 7 carreiras, en ninguna. Tamén ven recollendo na lei que ten que aparecer estes contidos dentro dos plans dos másteres de profesorado galegos, e agora mesmo non aparecen ningún dos 3 másteres das 3 universidades. A lei di que non se nos pode discriminar no mundo laboral, pero, por exemplo, xa nos ten pasado que unha muller nos ven avante a decirnos despedironme do traballo por ser lesbiana, e nos o que temos que decir é vai a CIGA ou vai a un sindicato e denuncia por despido improcedente, pero non podes denunciar porque te despediron por homofobia, non pode ser un agravante porque non existe unha sanción específica. Entón, claro, obviamente é moito máis grave que te despidan por ser lesbiana que te despidan porque sí, porque lle saleu por aí o teu xefe. Sobre todo porque reincide nunhas violencias específicas e porque fomenta a exclusión do noso colectivo. Pero ahora mesmo non estamos cobertos pola lei. Hai unha lei que di que non que non se nos debe discriminar por ser LGBT, pero non hai unha aplicación, non hai un réxime sancionador. Claro, despois tamén está a nivel sobre todo as persoas trans son as que están máis desamparadas. Por unha parte, porque aparece pouca recollida a súa realidade na lei, e por outra parte, porque moitas cousas están completamente deixadas a vontade individual da xente que se atopan. Ao final, moitas veces que unha persona trans poida cambiar un nome de DNI e de nome registral depende da boa vontade do xulgado concreto no que este. Ou como vai ser a súa historia dentro a nivel da transición médica, depende de que hospital vaya. Igual vai ao Hospital de Santiago e daño hormonas, igual vai ao de Vigo e non, igual, dependendo de onde vai a ter unha operación a que queira en 4 meses en Málaga ou en 2 anos en non sei onde, depende completamente do hospital, porque non hai un protocolo unificado.
Entón, ese tipo de cousas son as polas que está agora loitando o colectivo en xeral e polas que estamos intentando formar esta plataforma galega. Ben, arestora somos 16 persoas co cal eu convidovos a todas as que queirades opinar, non se trata de preguntar, tampouco non é un cuestionario sen fin aquí ao pobre Alexandre, pero podes preguntar, pero podes opinar, evidentemente, como tamén o fixo Traba. Outra cuestión, esta é unha pregunta-opinión que se cadra o que eu observei personalmente como marica tamén, no sentido en que cando antes de, como os meus 35 anos, que respecto de cando era máis noviño e cando ainda non existía esta lei de matrimonio homosexual, a lei de Zapatero, que sí que houve un certo aumento da sensibilidade, non sei da sensibilidade, pero da sociedade, pois, tiña máis consciencia desta realidade, que non podía tratar as persoas baixo ningún tipo de discriminación. Bueno, digamos, que a sociedade aceptou no mellor, este tipo de realidades LGTB, pero que tamén o que observo que hai atópome con persoas que, como xa existe aprobada esta lei, pois consideran que, bueno, que facer denunciar todo ben, en vez de denunciar ao longo de que comezamos esta conversa, xa non ten sentido, e consideran que todas estas realidades que estamos a denunciar como que xa non existen, non? É dicir, que relaxou en certa medida a capacidade de alarma da sociedade en xeral, alén dos colectivos implicados directamente, perante este tipo de discriminacións que son do máis común, incluso entre xente, entre persoas que tamén asociábamos tamén a persoas a partir dunha determinada idade, as que discriminan, non asociamos que as persoas novas teñan esa capacidade de discriminar. Hai unha certa relaxación social, iso é a pregunta. E a segunda pregunta, moito máis curta, é se todos estes movimentos sociais en xeral, en Galiza, en moitos países, por unha cuestión de dinámicas sociais, sobre todo nacen, medran en entornos urbanos, non? É unha pregunta clásica, non? Pero ti observas que no rural, en Galiza, sobre todo, en determinadas zonas do rural, que, por exemplo, que non hai cidades próximas ou colectivos próximos que achegarse, etcétera, etcétera, se teñen unha maior dificultade perante estas discriminacións ou é unha realidade que antes ou despois tenemos que abordar no caso galego pola súa dispersión de poboación, é dicir, que maricas hai en todos os corrunchos de Galiza. A segunda cuestión. Como ves ti? Bueno, sobre a primeira, decir que é certo, de feito hai datos estatísticos que coa aprobación do matrimonio homosexual en 2005 se levou a aceptación social da homosexualidade pois unha porcentaxe bastante grande, non teño os datos diante, pero creo que era como un 30, sobre un 30%, cal é moitísimo. Entón, foi como un exemplo de como en certos casos, a sociedade é a que tira das leis, pero noutro caso, as leis poden tirar tamén da sociedade. Moitas veces tamén o que buscamos desde o activismo con a aprobación de certas leis tamén é producir este cambio social que igual facelo nós desde as rúas pode ser máis complicado. Sobre si a xente está máis anestesiada co tema desde a aprobación do matrimonio, non sabería decir, por unha parte, porque eu en 2005 tiña 14 anos, decateime de que era gay con 16, así que non teño moi claro como era a situación antes, pero non creo exactamente que este máis anestesiada a xente. Creo que antes a xente pasaba igual de cando das reivindicacións das persoas LGBT, sino que agora simplemente teñen unha excusa para negar as violencias que vivimos. Antes podían negalas, rollo, porque estaba máis socialmente aceptado negalas, e agora néganas porque xa temos o matrimonio que máis queremos pedir. Entón, creo que máis ben un cambio en como se materializa esta LGTB-fobia e non tanto nin que sexa moito menos nin moito máis.
De feito, logo sí que tamén está reflectido desde estudos sociolóxicos e que non exactamente que se reducira esta eleitefobia no sentido de desaparecer, sino que máis ben cambiou como se manifesta esta eleitefobia. Antes a xente podía decir abertamente que lle daban noxo as persoas LGBT ou que era unha enfermidade e demais, e esa xente o que pasou a facer é a ter unha eleitefobia o que se lle chama liberal, que é decir, eu non teño ningún problema con os os homes gays que teñen unha vida de ben, que se casan, que compran un fillo, que demais, ou as mulleres trans que se operan e teñen unha pinta así como de supermodelo. En cambio, a xente, pois, as que van por aí con tangas nos desfiles e demais, sí que se lles sigue atacando igualmente. Como que cambiou o tipo de eleitefobia porque é moito máis socialmente asumible unha eleitefobia liberal a día de hoxe que unha eleitefobia clásica. Pero, bueno, certo, obviamente isto é certo avance, porque implica que é máis difícil que che escupan, pero, bueno, tamén quere decir que temos moito camiño que percorrer aínda. Sobre o tema do rural, eu diría que no rural tamén a eleitefobia é diferente, pero non é máis. Porque, por unha banda, claro, o problema que tes no rural é que hai, ao haber moi pouca poboación, moita dispersión, por unha parte, todo o mundo se coñece entre sí e, polo tanto, no momento no que unha persona sae do armario con alguén, xa é posible que o sepa toda a aldea, e tamén existe o tema do que dirán e demais, querer guardar estas cousas en segredo dentro da casa, o cal nas aldeas é moi difícil. E, por outra parte, tamén a falta de espazos comuns, porque, claro, non hai un bar LGBT na aldea no que te podes xuntar con outras persoas LGBT. Entón, claro, tecer rede con persoas LGBT que é algo que é fundamental para o noso colectivo e unha das cousas que máis nos definen, que ao final casi nunca estamos soas porque sempre formamos parte dunha familia extensa, é difícil no rural. Pero, por outra banda, temos que as agresións case sempre ocorren na cidade. Porque, ao final, a cidade tamén dá espazos de anonimato que, por unha parte, permítenche ser LGBT de forma anónima, pero, por outra parte, tamén permiten cometer agresións LGTB-fóbicas de forma anónima. Entón, claro, ten as súas partes positivas e as partes negativas. Tamén hai algo que se dá moito en xeral, que a ruralofobia, tamén se aplica ao tema de decir que o rural é LGTB-fóbico, cando realmente LGTB-fobia hai en todos lados. Ao final, o tema de decir que o rural é LGTB-fóbico afonda na ruralofobia e, en xeral, no medio de todo o que é periférico. Porque, ao final, o que se está promovendo é que as persoas LGBT se muden a grandes cidades, ao final, incluso que saian de Galicia e se vayan a Madrid ou a Barcelona ou a Berlín. Perdón, traba. Claro, o tema da ruralofobia forma parte deste proceso. Sí, bueno, eu non quería incidir tanto en ruralofobia, senón que cando alguén se achega a un colectivo, moitas das veces non só é por activismo, non? Senón é tamén para atopar un espazo de protección e de recoñecemento, non? Que tamén merece, non? Fronte á humillación. Que eses espazos de seguridade, pois, é moi difícil artellalos no caso LGBT en según que vilas ou lugares porque non existen, non? É moi difícil xeralos precisamente por decir que no como nas cidades estamos máis afeitos a ver que hai actividades, actos colectivos a prol do LGTB en moitos concellos, pois iso non existiu. Agora, pois, cando comezamos a ver bandeiras que penduran o Día do Orgullo das casas dos concellos, que está moi ben, pero que a defensa dos dereitos LGBT vai máis alá de pendurar a bandeira nun balcón, nun concello, un día do ano, non? Iso é como falar lingua galega o Día das Letras Galegas. Tamén hai que decir que a dificultade tamén en parte de autoimposta, porque moitas veces non queremos que cousas sexan posibles cando sí que o son, porque agora estamos vendo que sí que está habendo casos, por exemplo, os refuxios seteuteiros de Paris Ceibe, que creo que está no Courel,
pois Baris vive nunha aldea na cal igual son 15 persoas, e de feito ela ni sequera está no núcleo desa aldea, está apartada e ten moi boa relación cos veciños e hai moita xente LGBT que vai a pasar tempo nese refuxio. E de feito por Portugal hai bastantes espazos deste tipo no rural, e incluso dentro de Galiza, pois despois temos cousas como o Festival Agroqueer ou iniciativas deste estilo. Entón, sí, hai dificultades, pero tamén hai que intentalo. E despois está outra cuestión que tamén medrou moito nestes anos e que ten os seus defensores e os seus detractores, que é unha certa mercantilización da cuestión, non? Vemos estes grandes fastos en Madrid ou en outras grandes capitais de estados de todo o mundo. Como ves ti cando, bueno, que te inspira o orgullo madrileño? Pois, ao final, é obvio que o capitalismo sempre busca despolitizar todo o movimento para quitarlle toda a súa capacidade revolucionaria e, por outra parte, para sacar todo o beneficio económico posible de aí. Entón, desde intentar convertirnos as persoas LGBT en os consumidores perfectos, porque como moitas veces non temos unha familia clásica, podemos chegar a ter unha capacidade económica que igual unha familia con 3 fillos non se pode permitir. Entón, como que nos vende estas vidas de a vida LGBT que nos venden nos más media de festa, de superconsumismo, de grandecidade, que ao final tamén se acaba convertindo nunha profecía autocumplida. Ti, se medras vendo esa vida LGBT, tamén aspiras, hai un rollo aspiracional dentro do colectivo para vivir así. Entón, claro, eu creo que o festas de orgullo como o orgullo madrileño, como Circuit, este tipo de rollos, profundizan neste modelo, que ao final tamén é un modelo que é mentira para a maior parte do colectivo LGBT. Ao final, ti, ainda que te vayas a vivir a Madrid, só vas a poder vivir a vida que nos promete o máis media si eres de clase media alta. Si non, vas a acabar en Madrid vivindo compartindo piso con 5 personas e traballando 20.000 horas para sobrevivir e non vas a poder estar en festas maricas nin en nada do que se nos promete. Non, claro, por sorte en Galiza non temos tan metido este tipo de modelos. Creo que de momento o único orgullo que se pode medio comparar é o de Coruña, que empezou o ano pasado co Atlantic Fest pero en parte, igual que nos pasa no momento nacionalista, que non temos un nacionalismo de dereitas forte porque non temos burguesía propia galega, tampouco temos unha burguesía gay galega que busque a ganancia económica mediante este tipo de eventos. Entón, xa entrábamos en temas máis complexos. Pero, bueno, sempre se atopa solución. Outro pregunta, comentario. Sara, a túa quenda. Sí. Nada, é un pouco relacionado con isto, e que antes o Alexandre o pasache así por encima, e é un tema no que a verdade non teño moita idea, pero si ao mellor teño un preconcepto errado, e é o tema de mercar fillos ou os ventres de aluguer ou como se quera chamar, non? Por exemplo, digo, o relaciono con isto porque, por exemplo, as primeiras veces que o vin defendido por colectivos LGTB, pois foi, eu vivo en Madrid, pois na Mani de Orgullo, en todo isto relacionado. Entonces, eu sei que en Madrid existen moitos colectivos críticos con isto e co orgullo en sí e tal, pero, bueno, digamos que están como asociados un pouco, non sei como dicilo, bueno, pois a organizacións máis non sei como dizer, reivindicativas, non é o habitual, digamos, como máis, bueno, non me sale a palabra agora, vaya. Entón, quería saber un pouco como era a situación esta en Galiza das organizacións nas que ti traballas, un pouco así en xeral en todas as organizacións.
Pois, ao final, este tema está super relacionado co tema do orgullo, ademais, porque o tema de comprar fillos é un marcador de clase tremendo, basicamente, porque por menos de 100.000 euros é moi difícil que consigas acceder ao alugueiro de ventres. Non, claro, no momento no que tampouco temos unha burguesía gay galega, tampouco temos un movimento LGBT galego que reivindique este tipo de posicionamentos. De feito, agora mesmo, das organizacións LGBT galegas en activo, das que teño coñecemento, non hai ningunha que non se posicione abertamente en contra do alugueiro de ventres. Dime traba así, ata onde eu sei, ni sequera Pulse, que son os máis turbios. O resto teño claro que non. Pulse Vigo, que é unha organización que apareceu o ano pasado e que basicamente leva atacando o resto do movimento LGBT galego desde que apareceu. Non sei se vistes fai pouco que sacamos un comunicado denunciando os ataques que estamos sufrindo todas por parte desta organización e que está firmado por todo o movimento LGBT galego, por todo o movimento feminista galego, hasta asinou a FERT apoiándonos contra este rollo. Pero eu creo que ata onde eu sei, ni siquiera eles, que son como o máis rancio que hai dentro do movimento LGBT galego, apoian aquí o tema do alugueiro de ventres. Non, claro, tampouco un rollo de botar balóns fora, porque sí que existe dentro do colectivo, pois, en Galicia é máis rollo individual, o tema de querer fillos biolóxicos. Pero, ao final, tamén hai que entender o contexto social no que isto pasa. Temos unha sociedade na que se lle inculca ás persoas que o único xeito no que poden ser vivir unha vida satisfactoria e ter unha historia vital exitosa e con sota cabalo rei de metas vitales. Ter un traballo prestixioso, ter un fillo que sexa da túa sangue, que se pareza a ti, de forma que podas reproducirte no tempo. Non, claro, eso as persoas LGBT tamén se lles mete na cabeza. Un medo que ten moita xente LGBT é o tema de non ter fillos, precisamente porque se lle come a cabeza a toda a sociedade con tens que ter fillos e, claro, dentro do colectivo LGBT non hai moita máis opción. Non, claro, é importante desde o activismo non quedarnos na demonización de quen quere ter fillos por xestación subrogada, sino atacar a todos estes mensaxes sociais que nos din tes que ter fillos e teñen que ter a tua cara. Entón, é moi importante que desde o activismo ter clara esa crítica. Fantástico. Filgueira, adiante, dende Cataluña, Martorell, Mataró. Bueno, Dani, primeiro, grazas, Rubén. Primeiro, moitas grazas por participar con nós. Unha maravilla, é unha maravilla a presentación. A verdade é que, bueno, o que podo chegar eu concordo plenamente con todo. Quería te facer 3 preguntiñas. Mira, a primeira era que se podías explicar un pouquiño como funciona Avante LGTB máis, bueno, que facedes e sabedes de facer e como vai. Por outro lado, saber se a nivel, que supoño a resposta, non? Pero estaría ben que o dixeras ti, se a nivel apoios dentro do goberno se reciben máis ou menos apoios a nivel estatal, máis ou menos a nivel nacional, se houve algunhas diferencias que poderas comprobar, cambios significativos entre unhas das últimas legislaturas a nivel estatal, ou se houve algúns cambios significativos tamén cando tivemos o bipartito, e hai algo que votar en cara ou non. Logo, a terceira pregunta é se a nivel internacional, digamos, a Europa cercana, Portugal, Euskal Herria, Cataluña, se hai algún exemplo de algo que poidamos, imitar para ben. Moitas grazas. Moitas grazas. Vale. Vale. Como traballa Avante? Se hai apoio? Por un momento que esquecerase a primeira pregunta, grazas. Sí, Avante é unha organización que funciona de éxito asambleario e que precisamente diferenciase do resto de organizacións LGBT clásicas en que non pretende ofrecer un servicio no sentido de que moitas organizacións LGBT o que son un grupo de 4, 5, 6 personas que como que traballan para a organización por unha parte, fan campañas de visualización, mandando material a centros de ensino, facendo palestras por aí e ofrecendo servizos como pode ser apoio psicolóxico, apoio legal e demais.
pero eso, son un grupo concreto de xente especializada e que moitas veces se dedican profesionalmente a iso. En cambio, en Avante, a perspectiva é radicalmente diferente. O que interesa é organizar o colectivo LGBT como tal. Coller a xente LGBT e decir, xuntala en espazos, crear rede entre as persoas LGBT para darse apoio mutuo, para coñecernos entre nós, para axudarnos en todo o que nos faga falta, darnos ferramentas de loita, por unha parte, ferramentas como pode ser a formación, entón faise moito fincapé na formación interna, pero tamén ferramentas desde dicirlle a xente que recursos legais pode ter, que facer cando se lle vulneran os dereitos, ese tipo de ferramentas que ao final necesitamos para poder vivir como persoas LGBT con dignidade e igualdade coas persoas cis-heterosexuais, pois é un dos maiores intereses que temos dentro de Avante. E despois, por outra parte, tamén está o tema da loita de rúa, porque, claro, ao final, para facer unha loita de rúa importante tamén fai falta ter unha militancia activa e demais. Nos, en Avante temos agora mesmo presenza nas 7 cidades galegas, aínda que en Ourense aínda está sin arrancar a cousa. Ahora mesmo teño un grupo de WhatsApp no cal, no caso de que atopamos máis compañeras en Ourense que queiran participar, pois intentarán retomar as asambleas presenciais, pero de momento parece difícil. Pero nas outras 6 cidades galegas sí que existe organización, teñen asambleas máis ou menos periódicas e nada, basicamente o que se fai é reunirse cada X tempo en asamblea, falar de que fai falta para a cidade na que se está ou para a comarca na que se está nese momento, organizar actividades. Pódese falar co Concello para intentar buscar apoio institucional ou non, dependendo un pouco. Ao final, as asambleas de Avante teñen moita liberdade e son moi diferentes. Por exemplo, a Avante Ferrol vai moi por libre, ten moita presentación de combas anarquistas e, por exemplo, moi diferente do que fai Avante Pontevedra, que traballa man a man co Concello de Pontevedra no programa Pinte Maragota, e que fai formacións á policía local e demais. Entón, claro, é moi diferente cada asamblea de Avante entre sí. Pero, bueno, basicamente, os pilares fundamentais son, pois, tecer rede, formar o colectivo LGBT e facer actividades para fora tamén. Despois pregunta... Vale. Apoios institucionais. Apoio institucional. Depende moitísimo de un concello a outro, depende moitísimo... A nivel da administración, pois, a nivel galego, obviamente, a Xunta agora mesmo non é en absoluto de axuda. Nos intentamos, pois, por unha parte, intentamos pedirlles o tema de unha serie de cambios legislativos para o colectivo, a aprobación dunha lei de identidade de xénero, e xa nos dixeron que non, que en todo caso que aceptaban modificacións da lei 2/2014, pero veremos que modificacións aceptan. Tivemos moitas reunións, reunimos ca secretaria xeral de Igualdade, con Susana Bella, máis secretaria xeral de Emprego, que nos prometían como mogollón de cousas que se iban a facer, pero tivemos moitas reunións con elas e nunca se materializaron en absolutamente nada. Ao final era un rollo de quedar ben, pero que non se materializou en nada. Entón, claro, o que vemos é que co goberno de Feixóo temos completamente cerrada a vía administrativa. En cambio, cando foi o bipartito, sí que se fixeron moitos avances, como pode ser os centros Quero Te Máis, que eran centros nos que había unha atención completamente integral á sexualidade, nos que había desde apoio psicolóxico, apoio legal, apoio rollos de planificación familiar, rollos de prácticamente calquera cousa que lle facía falta a unha persona LGBT podía ir ali e recibir, se non información, pois directamente que lle resolvera o problema que tiña. Pero, claro, chegou o goberno de Feijóo, bueno, antes eran centros Quérote, despois chegou o goberno de Feijóo, recortou o 70% das cousas que podían facer, quitoulle un mogollón de personal, cerrou en moitas cidades e chamoulles Quérote Máis, por algún motivo irónico. Entón, claro, sí que houve un mogollón de cambio desde un goberno a outro. E a terceira cuestión, pois, era referentes internacionais ou modelos ou ás veces non fai falla mirar cara fora para facer as cousas ben. Non sei. Pois, en parte, un dos nosos grandes referentes foi a crise LGBT nos países cataláns.
porque, de feito, cando formamos Avante foi un pouco tamén en espello con eles. Despois, Avante tivo como mogollón de moito máis éxito que a eles e temos moita máis militancia, pero sí que inicialmente eles viñeron antes. Entón, claro, hai que tamén darlles o crédito pola idea na forma de estructura e demais. E a verdade é que tamén temos bastante relación con eles e hai cousas nas que seguimos aprendendo mutuamente. Claro, despois tamén, cando miramos para Portugal, teñen moitísimas, a nivel institucional, está moito máis apoio institucional. Teñen centros en moitas cidades que serían como parecidos ao centro Quérote que había aquí con todas as súas competencias, pero específicos LGBT e que traballan man a man coas organizacións LGBT. Entón, claro, para nós están a anos luz. Ou temas como os centros LGBT no rural, que tamén hai varios en Portugal, pero en Galiza, hasta que apareceu os Seteuteiros, tampouco tiñamos moita idea. Entón, claro, sí, hai cousas que vemos a nivel internacional, pero tamén hai cousas que estamos avanzando aquí que non... que tamén nos miran organizacións de outros, sobre todo das outras nacións en Estado, que ven a Avante bastante como referente. Sobre todo como tema que vemos noutros lados que funciona, unha cousa que pasa noutros lados é que aquí non, é, por exemplo, que en Cataluña puderon conseguir unha modificación legislativa para que as mulleres trans, para que as persoas trans que cando vayan á prisión poidan escoller se entran nun módulo de mulleres ou nun módulo de homes. Entón, claro, antes diso, moitas veces acaban, por exemplo, en Galiza, acaban mulleres trans dentro do módulo de homes e sufren, xa os homes gays dentro da prisión sufren desde violacións, agresións de todo tipo, ademais, e vexacións tanto por outros presos como por parte das institucións, as mulleres trans moito peor. Entón, claro, en Cataluña conseguiron facer ese avance que para min é completamente histórico, mentres que en Galiza, como non temos competencia sobre prisións, xa non é que non podamos conseguir esa legislación, é que non podemos ni loitar por ela. Traba. Nada, dúas couseñas moi rápidas. Eu creo que se saltou Sandra, e disculpa por meterme isto en cuestións que fai Avante. Bueno, Steven. Campañas. Sí, no corazón sigo estando de algún xeito nos grupos tamén. Avante. Eu creo que unha das cousas fundamentais que fai Avante e que a mí me parecen das máis interesantes que fai é charlas nos centros de ensino, non? E vou explicar isto, e aparte eu creo que está facendo moi, moi ben. Por un lado, quero dicir, evidentemente, eu teño moi claro, quizáis por experiencia familiar, que unha persoa de 80 anos pois non lle vas poder quitar moita homofobia de enriba, non? Aí o interesante, quero dicir, e eu creo que máis ou menos todos os que estamos así nos movimentos de esquerdas, meterse un pouco pois nas novas xeracións, nos centros de ensino, non, nos adolescentes e demais, que é onde máis temos que gañar e, sobre todo, onde temos mentes máis abertas que sí poden significar un cambio no futuro. Avante vai regularmente, non, sempre que se lle dá a oportunidade, a centros de ensino a falar da realidade LGTB, a explicarle un pouco a adolescencia e os rapaces, e non só eso, sino que aparte está creando unha rede que a mí me parece moi interesante sobre formar a xente que vai falar a estos centros de ensino, non? Para que o fagan con pedagogía, quero dicir, para crear tamén un material, quero dicir, xa hai material creado, xa hai moito traballo feito. Entón, para min, eu quería poñelo en riba a mesa porque para min ese é un dos pilares fundamentais do que se fai en Avante e o que significa a nivel social un gran cambio, non? Que esos rapaces, pois que igual nunca escoitaron falar da transexualidade desde un punto de vista decente e vou non deixar aí, poidan escoitar algo nese sentido. E eu, nada, creo que se lle escapou a Sandra, para min é unha parte con Avante que máis disfrutaba con diferencia e quería dicilo aquí porque me parece o máis interesante que pode estar facendo. E logo outra cuestión, por abrir así un pouco o debate, quero dicir, sacando un pouco de todo o que se comentou aquí, nada, quería falar un pouco sobre o termo pansexualidade, vale? O termo pansexualidade
é un termo que, dependendo do que nos escoites, é un termo que trae moito debate, non? Hai xente que di que é un termo bífogo e hai xente que defende, que efectivamente é outra forma de sexualidade e que é moi lexítima e que debería ser recoñecida. Entón, nada, quería deixar así un pouco esta pregunta a Sandre e os demais tamén a ver que opinades por traer así un pouco de debate sobre un termo que, xa vos digo, ten luces e sombras, non, para o movimento LGTB. Ben, Alexandre. A ver, Bueno, a cando menos vi, non, dúas opcións, pan, digamos, máis de dúas. Eso sería sendo simplista en términos lingüísticos. Pero prefiro que nos achegues ao teu punto de vista. A ver, a mí personalmente é un debate que me cansa bastante, porque ao final moitas veces é un debate que ao final acaba sendo baleiro porque crea división dentro do colectivo LGBT sin motivación. Entón, claro, a día de hoxe, por exemplo, en Avante, non intentamos que non haxa conflicto, sobre todo, porque, ao final, se unha persona se identifica como pan, vai a seguir sufrindo unha serie de violencias, vai a seguir sufrindo acoso nos súas centros de ensino, vai a seguir sufrindo, pois, claro, unha serie de violencias que son comuns con persoas que se identifiquen co termo bi e esta guerra aberta que hai, sobre todo en redes sociais, entre xente que se identifica como bi e xente que se identifica como pan, ao final acaba sendo moi dañina para o colectivo, crea divisións internas e parece un pouco que deberíamos intentar empezar a superala. Porque, claro, ao final, aínda que sí, hai posicionamentos que din... O problema, sobre todo con este tema, é que hai persoas individuales que teñen discursos pois chunguísimos, tanto persoas que se identifican como pan e que teñan un discurso super chungo, como persoas que se identifican como bisexual e que teñan un discurso super chungo, pero ao final, despois, escoitas a outras persoas que se identifican como pan e que che dan uns argumentos lexítimos, como, por exemplo, o feito de que unha persona non binaria non se pode identificar moi claramente cas sexualidades típicas que están feitas para un home que lle gustan homes, unha muller que lle gustan as mulleres, se ti non eres home nin muller, ao final, como lle chamas a túa sexualidade? Ou tamén ese tipo de situacións crean, pois, claro, ao final depende moito do discurso que teña cada quen. Se unha persona che di eu son pansexual porque me gustan as almas, obviamente, é un discurso que carece de base teórica completamente. En cambio, se unha persona che di eu defino como pansexual porque me parece importante reivindicar e visibilizar a existencia de máis de dous xéneros, tampouco lle vou a decir pois non, porque hai persoas que se definen como pansexuales e que teñen un discurso transfobo e bífobo. Pois, concretamente, esta persona non o ten, así que tampouco lle podes decir precisamente porque hai outras persoas que sí que o teñen, botarlle en cara a esta persona que non o ten. Entón, claro, é un tema un pouco engorroso e que para min é un debate completamente desinteresante e... Carai. Pois, para ser un debate pouco interesante, dades sí. En calquera caso, hai máis preguntas. Dende Hamburgo, Tomé adiante. Comentario, pregunta, o que prefiras achegar. Grazas, Rubén, pola quenda. En primer lugar, obrigado a Xandre por esta exposición e tamén as compañeras que organizaron esta charla, ¿no? Tiña dúas preguntas que era que, bueno, a colación da polémica que houberaba ano pasado no movimento feminista que non foi apoiado por menos en Madrid, que eu saiba, por menos a polémica que me chegou do colectivo feminista migrante, ¿no? Das persoas racializadas, por considerar esa convocatoria do ano pasado que non atendía a súas reivindicacións específicas, non? Quixera saber como está esta cuestión das persoas racializadas na Galiza a respecto do colectivo.
E despois a segunda pregunta que eu tiña era a respecto da posición da RAC para a linguaxe inclusiva e do reintegracionismo. Se hai posicións divergentes a respecto da linguaxe inclusiva. Vale. A ver, sobre a primeira cuestión, síntome como moi pouco legitimada a falar dos movimentos feministas e antirracistas sendo un home blanco. Entón, casi preferiría, por exemplo, que falara Traba. No, pero, a ver, no, sí, pero non sei. O debate co movimento antirracista, feminista, dentro do movimento feminista tamén se deu dentro de Galegas 8M en Galiza e tamén se repeteu este ano, que de feito varios colectivos feministas e antirracistas non se adheriron á convocatoria das manifestacións á mesma hora, sino que convocaron para horas diferentes. Entón, sí que me parecería interesante que Traba respondera a esa pregunta, sobre todo porque ele está en Galegas 8M, e non me parece que sexa tan interesante a miña posición concreta. Sobre o tema da RAG e do reintegracionismo, a verdade é que na RAG, pois, como que paso bastante do tema. Agora mesmo, desde Avante, temos unha iniciativa para tamén pornos en contacto tanto ca RAG como con distintos diccionarios, por exemplo, o Estraviz, para actualizar unha serie de termos que fan referencia ao noso colectivo. Dentro desas comunicacións sí que nos interesaba falar do tema da linguaxe inclusiva. Pero, claro, é un pouco difícil decir cando non fixeron un posicionamento público claro sobre o tema. Así como, por exemplo, a RAE sí que se posiciona constantemente en contra da linguaxe inclusiva. A RAC, de momento, ata onde eu teño noticia, non. Sobre o tema da linguaxe inclusiva, igual lle apetece falar a Artemis, que é compañeire de Avante Pontevedra e precisamente é como das persoas máis expertas en linguaxe inclusiva do Estado, sino de un ente superior ao Estado. Entón, se lle apetece, se non, nada. Primeiro, Traba. Traba. A ver. Movimentos, sí. A xente racializada. Sí, a ver, eu efectivamente este ano non estive, sigo evidentemente nos grupos de WhatsApp de Galegas 8M, podes ver que nunca deixo un grupo de WhatsApp. Despois desto, e sigo efectivamente, recibindo todos os tal. Mais sí, antes de vir para aquí, que estiven tanto na implicación, por explicar un pouco, na creación de Galegas 8M e bastante implicada, tanto en Santiago como na Coruña. A ver, eu este ano non sei que aconteceu, pero eu vou gostar para que vos fagáis unha idea e especialmente a Tomé o que aconteceu. Eu creo que foi o primeiro ano de Galegas 8M coa cuestión da xente racializada. Nós tiñamos unha compañeira, vale. Galegas 8M, para empezar, quero dicir que agora mesmo quizás é a organización ou o colectivo de organizacións con diferencia máis grande a Galiza, porque engloba as organizacións feministas a unha gran maioría do país. Isto ten unha parte moi positiva que ten permitido facer unhas manifestacións impresionantes e absolutamente bestiais e ten permitido chegar a moitísima xente, incluso no rural, nós temos moitas organizacións do rural, pero ten unha parte negativa, que a de sempre, claro, aí hai un nicho de xente moi diversa, vale? Hai un abanico tan amplo que podes atopar desde xente que leva super ligado ao feminismo anos, como unha asociación de calceta dunha vila xis que no seu momento decidiron unirse ao feminismo, non? Entón, os niveles tanto de formación como de entendemento son moi diversos e os debates son ridículos, por decir algún xeito, vale? Que pasa dentro desto? Que pasou fai 2 anos para que vos fagáis unha idea e polo que eu podo entender, a xente racializada non entrou dentro da concentración, vale? Fai un par de anos o que aconteceu é que se deu este debate e efectivamente alguén dixo, mira, que temos que contar coas compañeiras racializadas. Entón, unha compañeira dixo, perfecto, ti que eres sudamericana, lees unha parte do discurso. Isto que así, a compañeira sudamericana dixo, bueno, a ver, está moi ben que me propoñáis para ler, pero vai así, sabes? Quero dicir, foi un pouco tuza porque é sudamericana
esta persoa que é unha nena pequena e tamén queremos contar coa mocidade e tal. Entón, lees unha parte do que é o manifesto, claro, pero dentro do manifesto como se inclúen, quero dicir, as cuestións da xente racializada, non? E iso non chegou a unha concreción moi real, que digamos, fora de, bueno, ter unha especie, en este caso, non, pois de cara ao público. Entón, non sei exactamente que aconteceu este ano, porque eu non estive nos debates, pero sí podo entender, quero dicir, que determinadas compañeiras non quiseran entrar a vida conta de que non hai unha efectividade real á hora de introducir determinados discursos dentro da propia organización, non? Vale, pois a ver se anima, polo tanto, a intervir Artemis, xa que se está a doutorar en Lingüística na Universidade de Vigo e activista, polo tanto, ten múltiples aristas que aportar e que nos poida explicar que como ve a cuestión da linguaxe inclusiva, non? E incluso, claro, vemos como, por exemplo, incluso en castelán, non? Que o uso da vogal E, non? Para aplicar o inclusivo, entón vemos persoas que están a favor, persoas que están en contra, persoas que o ridiculizan incluso, non? Esta cuestión, ou seja, que é un detalle tamén interesante a ter en conta. Artemis. Hola, bueno, yo no pensaba hablar en absoluto, pero aquí estamos. Bueno, yo, en efecto, me estoy doctorando en la Universidad de Vigo estoy haciendo el doctorado en lingüística y estoy estudiando el español no binario, porque gallego todavía no sé, estoy en ello. Yo creo que la forma más fácil de resumir por qué importa el tema del lenguaje inclusivo desde la lingüística, pero desde el activismo lingüístico, es que hay muchísima gente, estoy recopilando datos, pero sé que esto es real, hay muchísima gente no binaria, que existimos, que cambiamos el idioma en el que hablamos, sobre todo cambiamos al inglés, porque el inglés no tiene género gramatical. Y esto no solamente lo hacemos cuando hablamos de nosotros mismos, sino que lo acabamos haciendo en la vida, porque yo como persona no binaria siempre existo como persona no binaria, y si el español no me deja hablar, pues tendré que hablar otro problema. Y eso además creo que importa bastante, obviamente con todas las lenguas romance, que tienen su género gramatical y demás, pero importa mucho con las lenguas minorizadas, como es el gallego, como es el asturiano, y creo que lo que hace la RAE, esto de posicionarse explícitamente en contra, de decir que somos una eventualidad y que haya nosotros, lo que hace es ponerle puertas al campo y restringir el uso de las personas. Pues mira, el español pues no está en peligro, nunca va a estar en peligro. En general los idiomas no están, los idiomas oficiales mayoritarios no están en peligro. Pero creo que sería un error completo si la RAC se pusiera en contra del lenguaje inclusivo, porque la gente se va a ir y va a volver va a ponerse a hablar inglés y va a pasar completamente de hablar gallego. Moi interesante o tema. Se me permites, xa que estás, a que te atreviches a entrar o trapo, que se dice. Es que no le sé decir que no a Sandre. Fantástico, pois é maravilloso. A cuestión é, claro, eu penso, lenguaxe inclusiva, bueno, a parte dos señores anquilosados de la RAC e tal, en xeral, non? Claro, as dificultades de que ti podes ter un compromiso coa linguaxe inclusiva, pero, por exemplo, cando tens que facer un documento oficial ou cubrir un impreso, por exemplo, na universidade para matricularte, claro, non sei se ti crees, como afrontas este tipo de realidades, quero decir, asumes que a RAE vai por diante neses aspectos ou intentas incluso, bueno, probar neses facendo, non sei, non sei se malabarismos lingüísticos, pero afrontar realidades moito máis complexas que son as formais, non as administrativas e formais. Bueno, sobre todo ahora que hacemos todo online, es un desastre. Antes me dabas un formulario y sí que podía pues tacharlo o no completarlo o saltarme la casilla, pero es que no me deja saltarme la casilla y tengo que elegir entre esto o lo otro. Entonces, no sé si es un problema lingüístico, sino más de un problema social, de cómo pensamos, de cómo funcionan los formularios, porque también hay muchas veces que los formularios te preguntan cosas que no hacen falta. Y uno de los ejemplos que doy, este es verídico,
Me acabo de mudar de Estados Unidos hace 6 meses para hacer este doctorado. Antes de venirme, yo qué sé, 3 semanas antes estábamos en casa, mi padre, mi hermana y yo, y queríamos comprar tacos. Y nos metimos en una página web para encargar los tacos y para irlos a recoger, y para registrarnos nos pedía el género. Es como, padre y mi hermana, ¿qué género ponemos en la cuenta de la familia? Yo qué sé. ¿Por qué está esta casilla aquí? Pues por marketing, por investigación, por lo que sea, pero no tiene sentido. Y es como un reflejo que tenemos así como sociedad, que preguntamos nombre, edad, género, y son las preguntas que se hacen. Sí, unha cuestión da que non falamos, tanto, bueno, está xa aberto a Artemis, Alexandre, que é o tema que, para que non estea feito, que é o tema do binario non binario. Non? Como poderíamos explicar que quere dicir alguén que non coñeza estes termos, que é binario, que é non binario? Yo la explicación cortita que doy es, hay una persona que va al hospital y va a dar a luz, ¿no? Y tiene un bebé. Y el médico le dice, vale, has tenido un niño, has tenido una niña. Bebé crece y es un niño y siempre es un niño y es un hombre, eso es una persona cis. Si la niña crece y es una mujer, pues es una mujer cis. Si pasa cualquier otra cosa es trans. Además de ser trans, no siempre se identifica como un hombre, o se identifica como ambas cosas, o como otra cosa independiente, o como ninguna de esas. O sea, cualquier cosa, no binario es una palabra, es un término literal, o sea, cualquier cosa que no sea o esto o lo otro, entonces es una persona no binaria. Perfecto. Eu non sei se alguén máis quere facer algún comentario ou unha pregunta, pero para antes de pechar a última, penúltima, a derradeira, unha pregunta global para quen queira responder, non só para Alexandre. Alexandre está obrigado por contrato e o resto pode non responder. Pero a min gustaríame rematar con que se podedes recomendar algún libro, algunha obra, da igual a lingua, da igual se actual, se un formato máis sesudo ou menos sesudo, pero que estea relacionado de algún xeito co que estábamos a falar, co tema LGBT. Que recomendación nos faríades? Eu creo que depende tamén un pouco de se é para unha persona LGBT ou non. Porque eu, para unha persona LGBT, sempre recomendo Ética Marica. Pero claro, igual se eres unha persona cis hetero non ten moito sentido que te leas Ética Marica ou non se vai a... Porque fala de unha forma moi personal de como ser LGBT e estar na loita e demais. Pero claro, igual para unha persona cis heterosexual, pues, pode ser interesante lelo, pero non é o mesmo. Entón, igual... Non sei. Miro para aí porque teño aquí a túa biblioteca, claro. Eu estaba intentando lembrar porque eu, a ver se o topo, li un libro que non é un autor que non é do Estado, que é anglosaxón e que explica un pouco, que investigador, entón, recopila todas as sentencias que houve longo, sobre todo no medievo, de sodomía, etcétera, etcétera, como evidencias de toda esta LGBTfobia hai 400 ou 500 anos, que tamén existe. E é moi interesante porque hai fragmentos de sentencias onde explican con detalles por que se lle aplica esta sodomía ou non, porque a LGBTfobia evidentemente sempre existiu, non? Ou cando menos non sei cando podemos poñer o punto de inicio, se non é na cristiandade ou non sei, tampouco, non sei se estou facendo un comentario pouco riguroso porque non teño suficiente información sobre o tema. Pero... sentido, precisamente, Carlos Callón ten un libro sobre o tema dentro do caso galego, que é Amigos e Sodomitas. Entón, investiga a homosexualidade na Idade Media dentro de Galiza. Entón, tamén para dar un pouco de perspectiva galega. E senón, xusto onte acabei de ler Bruxería e contracultura gay. Ah, mira, Bruxería e contracultura gay. Efectivamente, era o libro que quería dicir. Acá Sí, sonábame que estabas falando deste. Grazas. É un libro que fai unha revisión histórica de, pues, basicamente, da historia da humanidade desde a prehistoria hasta fai 40 anos que se publicou e dá basicamente unha historia alternativa e crítica
falando sobre todo o tema das persoas LGBT, é un libro que realmente é moi interesante. É un libro que a nivel, se és unha persona académica e o lees, vas te dar conta de que non é en absoluto riguroso. Claro, tamén hai que ter en conta que está escrito fai 40 anos, entón hai cousas que en antropoloxía, porque agora estou facendo a carreira de antropoloxía e doume conta de que hai moitas cousas que están superadísimas e que aquí son cousas nas que cae. Pero eso non quita que sexa un libro superinteresante que sempre vas a aprender moito lendo, sobre todo porque che dá unha visión alternativa da historia que te axuda como a dar un paso atrás e a preguntarte, rollo, toda a historia que aprendiches no instituto, que parte é real e que parte é pois, unha reinterpretación que se fixo desde unha posición hexemónica. Que ao final prácticamente vai ser todo reinterpretación, porque de feito unha cousa que se fala... Gostaba moito o epílogo do libro, que por unha parte critica as cousas que están mal, e por outra parte tamén che dixe toda a día de hoxe considerase que toda a historia da humanidade é unha revisión, unha reconstrucción desde o punto de vista de historiadores. Claro, unha cosa que me parece superinteresante tamén que di no epílogo é que este libro recomenda lelo xunto con Calibán e la bruja de Silvio Federici. Para min é a recomendación que fago, ler os dous xuntos, porque claro, Silvio Federici falaxe da orixe do patriarcado e da acumulación primitiva e tema de xénero e clase, pero obvia a existencia das persoas LGBT, non diría que transfoba nin LGTB-fóbica, pero sí que como que pasa un pouco do tema. Entón, lendo este libro complementario, Silvia Federici sí que é ultra rigurosa desde o punto de vista académico, entón, lendo os dous libros xuntos, para min tens un posicionamento, unha idea moi clara de como foi a historia da humanidade e de como se orixinan as opresións LGBT e patriarcal. Traba, recomendación. Adiante, Traba. O que pasa que non sei se está en español e en español tampouco me vou aventurar a traducilo. Este de Gender Creative Child, e eu creo que interesante a hora de, bueno, si sobre todo se teñen nenos ou se traballa con nenos, mirar os temas de xénero e de sexo dentro dos nenos, non? Aprender un pouquiño deso. Eu creo que quizás a día de hoxe o maior problema, non, dentro do mundo externo ao movimento LGTB, incluso LGBT, xa discutiremos esto, do mundo bueno, eso. Un dos problemas é, precisamente, eu creo que máis ou menos todo o mundo ten claro a nivel sexualidades, pois o que son as persoas gays, o que son as persoas lesbianas, bisexuais, pero quizáis o problema para min entra máis ou hai unha maior incomprensión dentro do que son as construccións de xénero, das que se alosas dos cisxénero e dos xéneros non normativos, non? Dese binomio que comentaba antes o compañeiro. Entón, eu creo que é interesante afondar un pouquiño e, sobre todo, afondar en cuestións que teñen que ver radicalmente cos nenos, que quizáis son pois os que máis sufres, porque, claro, non teñen unha parte ou non teñen alguén que lles poida explicar ou que lles poida apoiar, non, nestos casos, hasta que non son maiores e poidan atopar eles pois un rumbo ou algunha organización. E me parece interesante nese punto, un pouco para comprender tamén e para non só te explica un pouco este tipo de cousas sobre a cisnorma e demais, sino que te explica tamén como falar cos nenos. O que non sei é se existe en español, non sei se vedes aquí a autora, non sei como pronunciar este apelido, eu poño-lo aí, sería Dayan, bueno, o que ponga. Traba, canto tempo levas en Alemania? Se non falo alemán nada, non pasa nada, estamos. Eso. Ben, Filgueira acaba de compartir ali no chat unha ligazón que é completamente anónima 100%, non hai, como moito estará o señor Google vixiando as respostas, pero, bueno, non lles imos pasar, que é para quen queira chegar unha valoración sobre toda esta conversa, faladoiro, entrevista, reflexión, o que for, porque así tamén podemos valorar o que facemos. Pola miña banda, se vos parece, imolo deixar aquí, porque a loita, como dicía aquel, a loita continúa.
Polo tanto, seguro que haberá máis ocasións para falarmos de todo isto. Decidimos in extremis, entre as que organizábamos o faladoiro, de comezar a gravalo, como podestes ver desta forma tan discreta. Non quero dicir isto que vayamos pendurar. En calquera caso, bueno, temos que ver a ver que se podemos facer con esta grabación. Foi super interesante, moitísimas grazas a todas por participar, especialmente moitísimas grazas a Xandre por a súa predisposición absoluta desde o segundo cando lle propuxemos participar nesta conversa super enriquecedora, que animámola a continuar nese traballo tan importante que queda por facer e que entre todas temos que sumar. Pola miña banda, pois, simplemente deixarvos que acabades de pasar da mellor maneira posible este terrorífico estado de alarma e confinamento, nos podíamos ver pois onde mellor estamos, que é precisamente combatendo nas rúas. O sea que por min, se vos parece, deixámoslo aquí. Grazas a todas, unha aperta enorme, e se non sei, a última intervención vou a deixar ao prezado de Xandre para que podamos poñer peches a esta conversa. Xandre, algo que engadir? Nada, solo decir que moitas gracias por convidarme e a todas as asistentes. Sobre todo, decir que me fixo moita ilusión vervos as que vos coñecía de antes, así que gracias por estar aquí. Pois, nada máis, unha aperta a todas, coidadvos moito, vémonos pronto, a poder ser, presencialmente. Moitas grazas a vos. Apertas. Unha maravilla de charla. Grazas. Reica. Apertas.